non sei, sempre me sorprende, moi boa tarde, miña querida xentiña, sempre me sorprende que xa esteades aí antes que a min, pero xa me explicaron que vos podedes estar aí esperando sin que estea eu. Non son imprescindible, eu pensando, mira pa aí que se non estou eu non están no directo, sí, esperando a Ana con un buen catarro. Alicia Fariña, alégrome moitísimo de che ver, de verdad que pensei que che pasara algo, porque estuve che buscando en Facebook e non che encontro, e botín de menos a túa bolita de Navidad, a que me fixese a puntilla, ou engáñome, equivócome de persona, porque fixen o árbol de Navidad, e botín de menos a bolita, e quixeme poñer en contacto contigo, porque dixo, ai, Dios mío, pero esta muller dinlle a dirección para que me mandara a bolita, que me fixeches, como foi o conto? A mellor engáñome de persona, pero bueno, sí que estou, non teño catarro, a ver, para que sepades, non teño catarro, estos son, hola desde o Galiñeiro, hola Monse, a ver, deixadme saludar, teño ainda a voz de garrafón, non? Teño así como a voz de... Hola Carla, desde Portugal, esperamos polo directo, aquí estamos xa estamos aquí no directo, ahora xa estamos aquí, dende Ribeira, saludos Mari, hola Juapa, fai frío? Sí que fai frío, porque baixaron moito as temperaturas, pero tamén vos direi que encendendo o fogón xa non fai frío, encendino ao mediodía, aquí xa está ben, porque é unha casa das antiguas, ten centos de anos, por cachos ten 1 metro de ancho, máis ou menos, ou 80 ou 90 centímetros, non sei, nunca me din, pero son parecidos, entón aguanta ben o calor. Non me diste a dirección, pois escríbeme Alicia Fariña, por favor, porque quero a bolita. Ti ves que eu teño todo en rojo e blanco. Ti sabes o ben que lle vai a ir a bolita? Aquí, Alicia. Pois escríbeme por privado, porque te estuve buscando en Facebook e non apareces. Non encontrín e dixo eu, pero que é esta muller para min que está en todos os sitios e non che encontrín? Ou pasou algo raro? Hola Xavier, que tal? Moi boa tarde. Nusca, estás como a mí. Simplemente, mira, vou a dicir, hola chicas. Hola, que hai Nusca? Moi ben, esperando ao pé do lume, que fai moito frío. María Juana, elo de onde eres? A ver, fai frío, pero non tanto. Quero dicir, ainda baixan máis as temperaturas, porque aquí estamos posiblemente sobre 10 grados ou así. Ainda podemos chegar a 1 ou a menos, non? E delle dando ao me gusta, eso sí, porfi. E delle dando ao me gusta, que é gratis. Só tendes que dar o dediño para arriba. E só hai 36 me gustas. E iso non é moi bo. Pois mirad unha cousa, vou a contarvos que non estou nin constipada, nin teño gripe, de feito non tuve a gripe nunca na miña vida, nunca, never. A única vez que tuve unha gripe potente, unha sola vez, foi o ano que me obligaron a vacunarme. Fai moitos anos, nunca máis, xa non me quero vacunar de ningunha gripe máis. E non teño gripe, o que pasa que salín, doume o frío, cantín moito, e só son consecuencias de habelo pasado moi ben. Pero aquí estou tomando, quería vos enseñar a infusión. Jengibre con orégano e erva luisa. Malo será que non me pase con isto, porque a verdade é que levo toda a semana pensando, teñome que facer unha infusión de jengibre, pero non tuve tempo, entón, como ahora teño tempo, pois por iso estou facendo ahora, e con mel da casa, daqui, de flores das daqui, non vai falta ir á China, que eu non teño panales de mel, nin sei nada de abellas, nin de mel, nin de nada, pero aquí hai un chaval que sí que ten, e que as fai, e que isto é, bueno, mirad, está fantástico, vos vedes o color que ten isto, que é unha maravilla, a resende que alimenta, e ten o meu mejunje. Bueno, vamos alá. Bueno, que tal vos vai? Hola desde a Coruña, hola, boas tardes, aquí está Carlos Curcubeira. Curcubeira, mira ti que apellido máis chulo, nunca escoitar o apellido Curcubeira, gústame moito, é moi sonoro, nunca escoitar,
Hola, Nuska, saludos, pero hace muchos años que vivo fuera. Soy jardinera y amante del huerto y del campo, Rocío Nicolás Romero. Levas moitos anos fora. Bueno, pois, ben vida á miña casa, que é como se estuveras de volta, ao mellor, na terriña. Ola, Nuska, cando se podan os kibis? De momento non, porque os kibis aínda están agora co fruto. Aínda están agora recollendo, aínda teñen. O sea, calquera tipo de cousa que queiras podar ten que ser cando estea dormindo total. Agora podes podar, pois, non sei, a viña, os masanceiros, os perales, algúns pexegueiros, fruta de cuña, algúns, digo algúns, porque aquí aínda están peladillos, esas cousas, aínda están con folla. Aí sí que hasta que lle caia a folla e estean dormindo, non. Desde Carratraca, nunca escoitín tampouco Carratraca. Na miña vida, Donde é iso? En Málaga? Carratraca. Mira ti, pois parece como o nombre dun petardo ou así. Carratraca. Nunca os coitín, tamén é moi sonoro. Un abrazo grandote. Soy de Arzúa, pero falto de Galicia desde fai casi 60 anos. Bésote sempre que podo. Saludos tamén a túa nai, Ramiro Moller Iglesias. Ramiro, moitísimas gracias por me escribir, porque se levas fora de Galicia máis de 60 anos, me imagino que terás pois máis de 70 ou así. O sea, que unha persona me escriba un mensaje así, pois agradezo moito, que me imagino que as novas tecnologías que se che poñerán un pouco costa arriba, a non ser que sesas unha persona que sesas programador ou algo así, e que dá igual a edad que teñas, que vai che ir sempre ben. O jengibre, hai no que roer, vai a vir de volta para aquí, que pois vou no comer. Se lle den o me gusta, animadevos e dadelle o me gusta. Se non é animarse, 171 personas e 75 me gusta. Eu me quero imaginar que se estades aquí é porque vos gusta, é que se non lle dades ao dedo, unha de dúas, ou pensades que vos van a cobrar algo, que non é gratis, ou sea, non cobra nada, ou que me dixadas que non sabedes darlle. E só hai que buscar unha man que poña así e clicar nela, para que apareza de azul. Creo que está en blanco e poñela de azul. Así que idelle dando me gusta. E como te vacunaste tan nova? Non me vacunei, obligáronme a vacunarme cando traballaba nunha fábrica, pero estou falando de cando tiña a mellor 20 anos ou así. A única vez na miña vida que me vacunín. É a única vez na miña vida que a gripe me tumbou, me meteu na cama, porque eu non teño a gripe. Podo ter un día resfriado, podo ter un pouco na garganta, ao mellor, ou así, sabes, de que me doi a garganta ou así, pero gripe, eu non teño gripe. Eu teño non sei como se di, sou inmune á gripe. Hola, Nuska, saludiños, buenas noches. Estás en Galicia, España? Sí, é fatá. É fatá. En Galicia, España. A mí me sale un corazón, no una mano. Alina, pues el corazón también, porque me gusta, pero tienes que buscar 3 puntitos, y en los puntitos darle a me gusta. Supoño que estará por aí. Boas noites desde Río Torto. Que tal, Cristina Carballeira? Carballeira, ese sí que é gallego, Hola desde a Cañiza, moi boa tarde, Cristina, que tal? Dádelle ao me gusta, non o olvidedes. Moi ben, María Perol. María, de vez en cando recórdallo, porque eu como estou mal da garganta, pois para falar menos. Hoxe vou vos a deixar falar a vos. Así que ide falando, que eu solo vou a ler, eu hoxe solo vou a ler. Falo un pouco da planta pata de elefante. Cando está grandísima e moi gorda, que facer con ela? Mira, non sei a cal lle chamas pata de elefante, porque hai varias plantas que se denominan así, que se chaman, dices mi nombre? Hai varias plantas que se denominan pata de elefante. Algúnas son tipo suculenta, que teñen abaixo un tronco bastante así,
e despois giran en estreitiño para arriba, é como unha palmera, como unha palmerita, que eu teño varias tamén, de diferentes tipos. E despois hai outra que é orella de elefante. Despois, outra que se chama pata de elefante tamén é como se fora unha pita, que aquí se chama pita, que pode medrar moitísimo, e abaixo sí que é como unha pata de elefante, porque chega a medir, non sei, pois ao mellor máis dun metro de diámetro, é como se fora unha espadana, arriba, fai como unha espadana. Entón, non sei a cal te refieres. Se é a orella de elefante, digo cho. Se é esa que é como unha pita, tamén che digo, pero dime a cal te refieres. As cabezas dos allos hai que abrilos moito antes de plantalos en xaneiro. As cabezas dos allos hai que abrilos moito antes de plantalos en xaneiro. Non, Mónica, o día que os plantes, quítalos da planta, non hai que... O sea, non hai que coller a cabeza e dicir, pa o mes vou plantar os allos e vou abrir as cabezas para separar os allos do que é o aquel. Iso non o hai que facer, alo menos aquí na nosa terra, porque como temos humedad bastante na terra, non tardan en botar raíces. Incluso hai xente que ao mellor os pon tamén de mollo, un pouco como se poñen outro tipo de sementes que están como moi secas e deshidratadas, pero non é o caso dos allos, non te preocupes, encargo meu de recordarlo. Vale. Así me gusta, María, depois xa che paso os honorarios, xa me dirás canto che teño que pagar. Aí nos 3 puntos, ves, no alto, á dereita, donde pon descripción, hai a man de darlle o like. Pero, bueno, ahora hai 120, ahora xa vai indo moi ben. Con varias ramificaciones, pois non sei cal dis. Non sei cal dis. María Dolores, é a pinta espadamas afiladas que hai que ir quitando. Eu me imagino que sei cal dis, non me escribas tantos mensajes, María, porque me costa atopalos, que hai que ir quitando punta. Eu me imagino que me dis unha espadana que se chama pé de elefante, é verdad, que ten un pé, pode chegar a ter máis dun metro de diámetro, que bota unhas raíces tremendamente largas e que son duras como lianas. De feito, eres incapaz a anudala así e rompela. É imposible, porque fai como se fora un cacho de cuero. É roja, as raíces son como encarnadas, así granates fuerte, e podeselle quitar como a tona, como se fora dun plátano que os tonas, pois esas tamén. E o de dentro é moi parecido a unha corre, entón é imposible de romper. Se dis esa, e non queres que che medre moito, en calquera momento e por calquera sitio da planta, pódela decapitar, córtala, que vai a volver a jomar. Aínda que a cortes, mira como che digo, eu tiña unha que debía ter uns, non sei, pero ao pé de 20 anos. E cumprinlla a unha nena, bueno, xa a muller con fillos hoxe en día, pero unha nena que as vendía plantas para a excursión de fin de curso. Mira ti, e cumprinlla nunha masitiña pequeniña, non era nada, era así, un pauiño con uns pinchiños arriba. E funa cambiando de maseta e tal, hasta que a plantín en un masetero que lle fixemos grande de pedra, pero chegou a medir máis alto do que era a nosa casa, o sea, altísima. E botaba moitos fillos, a verdad que ten todo o mundo fillos da miña planta, por aí están os fillos todos iscados, porque como bota fillos por calquera parte do tronco, donde teña un pequeno daño, se bota un fillo, e tiñallos que estar quitando seguido. E ao final tuvena que acabar sacando de aí. Foi imposible arrancar o tronco, tuvemos que ir facéndolle daño, quitando a machadazos como pudemos, desfixemos a masetero todo porque era de pedra e reventou-no, cas raíces, porque vai engordando tanto que dixo, bueno, íbanos a tirar o muro. O sea, que se che fai moi grande en calquera momento, María Dolores podela decapitar, por donde queiras, ainda que sea ras de chan, que che volva a brotar de novo. Que máis? Vamos por aquí.
Nusca, te pondré mi Facebook en el tuyo e así podemos quedar. Pareceme genial, Alicia, mándame un mensaje polo Messenger do Facebook e así, pois, depois xa falamos, ao acabar xa falamos, para que me mandes eso. Boas tardes, que alegría ouvir galego. Que guai. Quen é? Marisol Cabaleiro. Cabaleiro tamén é gallego. Boas tardes, que alegría ouvir galego. Qual é a utilidade do fento? A ver, o fento ten o fento do monte, o fento, bueno, hai diferentes tipos de fento, hai moitísimas clases diferentes, a maioría son ornamentales, pero hai tipos de fento que teñen incluso propiedades medicinales. E o fento sempre se utilizou na Galicia mágica e feiticeira como parte de rituales de feitizos, de brujerías e cousas así. O sea, o fento é mágico aquí na nosa terra. Soy Ramiro Morelle Iglesias, de Málaga. De Carratraca, vale, ten 77, xa dixi eu, se leva 60 anos fora, digo eu ten que ter polo menos 70, claro, 77. E te veo sempre que puedo porque me mandou un enlace unha prima que vive en Coruña, que se chama Pilar Carreira. Bueno, Pilar non sei se a conozo, ela a min ao mellor sí, pero ela ao mellor non. Pero, Ramiro, de verdad, estou encantadísima de saludarche, de mandarche un saludo hasta Málaga. Encántame o nombre do pueblo, o sea, Carratraca. Parece daqui de Galicia. Parece un nombre daqui, gallego. Un saludo, Ramiro, gracias por estar aí, que sepas que me agrada moito que esteas aí. Teño un loureiro bastante grande. Quería podalo. Cal é a mellor época? E boas tardes e frías. Eu tamén teño un loureiro na horta, que me facía moita ilusión. E mira que teño loureiros aquí, a 2 pasos teño no monte, aquí no muro, no outro lado, nas beiras de... Aquí uso a xente, bueno, usaba máis, pero aquí o loureiro hasta se usa para delimitar leiras, o sea, para poñer marcos que non movan os veciños polas noites. Pois tamén se usaban loureiros, quero dicir, e correeiros e así, pero tamén puxen na miña horta. Eu penso que se pode podar en calquera época, o sea, a min estorba algunha rama e quítolla, ou vexo que unha rama se me torce por un lado e quítolla. De feito, date conta, Ana Mato, que cando, ou aquí, por exemplo, non? Hai sitios onde hai loureiros enormes, loureiros que teñen centos de anos, hai aquí un sitio bonitísimo que eu chamaríalle a Ruta dos Loureiros, porque ademais son retorcidos, revirados, gordísimos, o sea, que teñen moitos, moitos anos. Bueno, espero que ninguén os corte, están así como nun sitio protegido, pero é un sitio bonitísimo, todo cheo de loureiros. Pero aquí, por exemplo, cando pasa alguén ca máquina de desbrosar ou así para limpar o monte, pasa os loureiros por riba sin piedad ninguna, e volven a brotar. Quero dicir, morrer non vai a morrer. Non vas a facer que non bote masáns, porque os loureiros non dan masáns, así que ti podo cando queiras, porque mira, morrer non che vai a morrer, porque os loureiros son moi fuertes. Eu teño visto podar loureiros de hormigo a ras do chan e po anos estaban outra vez bonitos. Así que poda cando queiras. A ver, que temos aquí, Nusca, cando se plantan os allos elefante? Deron unha cabeza o ano pasado e os que recollín quedaron sin piel. Non pasa nada, non sei se poden plantar ou se pudrirán. Pili, mira, o allo elefante é moi diferente ao allo común, xa sexa o allo rojo ou o allo blanco, que son máis parecidos entre eles. O allo elefante realmente que non sei nin se será da mesma familia dos allos, porque ten un sabor moito máis suave e máis tenue. Sí que é máis picante, bueno, máis non sei, pero é bastante picante en comparación co allo rojo, por exemplo, cando está recién novo, non? Noviño, que está como con ajo e así. O allo elefante suélese pelar el solo, sin querer, porque vai mermando a agua seca e a casca de fora quedalle como holgada e suélelle caer.
pero non pasa nada. Incluso collen verde, póñense de color verde, si lle dá a luz do sol ou a luz da luna, póñense de color verde. Pero iso non indica que non vayan a nacer. Ti plantos xa, bueno, non sei de onde eres, pero cando se planten os allos normales na túa zona, que os allos plantanse agora en noviembre, diciembre ou xaneiro, dependendo das heladas que esteades a esperar na vosa zona. Pero cando se planten os allos na túa zona, pois tamén plantas os allos elefante. Plántanse da mesma maneira, exactamente igual, o mesmo tratamento que lle deas aos outros allos elefante tamén llos das. Así que allos para a terra, xa. Ademais, ti colles un allo elefante, córtalo agora, córtalo á mitad, e sabes perfectamente que no medio do allo ten o gomo xa para salir, para gomar, para ser plantado. Así que a plantar os allos, xa. Alucino contigo, sabes de todo, bueno, de todo non, sei o que sei, cocinas e plantas de maravilla. Estuve mirando tus vídeos de cocina e me encantan. Hoy hice empanadillas e salieron moi bien e la masa non dá nada de trabajo. Ah, que guai, como me gusta, Ana. Hei de facervos tamén empanadillas de fariña de millo, das que non se amasan siquera, para perezosos. Por si queredes, o sea, non podedes tomar gluten, ou se queredes facer un día empanadillas de fariña de millo, ébolas de facer tamén. Esas non hai que amasala, só hai que escaldar a fariña, como se fai co dos churros, xa estaría. Pode facer infusión con flor de toso? Por suposto que sí. Ademais, tamén ten propiedades digestivas, calmantes, antiinflamatorias para o estómago, o intestino e así. Así que sí que se pode con flores de... Incluso podes secalas, porque non sei se sabedes que na miña zona, polo menos, estou falando, non sei en todo, pero en Galicia hai flor de toxo todo o ano, pero non é porque o toxo se manteña en flor todo o ano, non é así. O que pasa é que temos varios tipos de toxo, o sea, son varias especies de toxo, e uns florecen máis no inverno, outros florecen na primavera, verán, e outros florecen no outoño. Entón, parece que o monte sempre está con toxo en flor, pero non é iso, é que temos diferentes tipos de toxo nos nosos montes. E a ver se me acordan, que non sei se me acordarán, pero mira, temos o gateño, o toxo arnau ou toxo macho, o toxo femia, o toxo manso, o toxo gateño e o toxo enano. E aquí ainda temos outro que lle chamamos o toxo manso, que non ven sendo máis que unha esparrajeira, pero, bueno, non se conoce como esparrajeira, conócese como toxo manso. E, entón, claro, os diferentes tipos de toxo florecen en diferentes épocas do ano, e por iso sempre que vades ao monte podedes encontrar toxos en flor, pero non é que sea o mesmo toxo, son diferentes tipos de toxo que florecen en diferentes épocas do ano. Pero o allo elefante é máis picante, a min dixéronme que non tiña sabor. Eu quería probarlos. Home, Celi, iso de que non ten sabor, non sei por que xo dixeron, pero dille a esa persona se é capaz de comer un allo elefante crudo, xa que non lle sabe a nada, pois que o coma así, se é capaz, vai a ter que escupir e lavar a boca, porque vai a picar. O sea, o allo elefante, cando se... A ver, calquera tipo de allo. Ti colles un allo en julio, agosto, setiembre, que están aínda tiernos, cando empezan a vir os allos novos, e cando aínda non teñen o gomo, non? E teñen como ese líquido, esa aguiña, me cago na mosca, pero mí que é protagonista, Pois ti colles un allo deses e está moitísimo máis fuerte que agora, en noviembre, diciembre, xaneiro e febreiro, porque agora os allos van a menos, porque teñen o gomo por dentro, están secos,
perden a hidratación toda canta teñen, e que a hidratación, o sea, ao deshidratarse, perden tamén o líquido que teñen, entón perden esa bravura que teñen, que pican, que teñen a rabia, e que teñen ese sabor intenso, bueno, xa sabemos todos como sabe un allo, non? Pois o allo elefante pasa exactamente igual, o que pasa que, ao mellor, deshidrátase tamén máis rápido que o outro, ao mellor é menos fácil de conservar durante máis tempo con esa turgencia que ten, non? Esa humedad. Pero ti colles un allo elefante, cando recolles os allos, xa ses en junio, julio, agosto, cando os recolles, probo. Aí é cando tens que probar o allo elefante, porque ten casi o mesmo sabor que o outro. Mais suave, sí. Sabes o que ten o allo elefante? Que o diferencia tanto do outro allo, que ti comes un allo crudo, rojo ou blanco, dos pequenos, dos de sempre, dos que son así, comes un allo crudo e vas a ter o sabor na boca, aínda que lave os dentes, porque do estómago volveche a subir para arriba, entonces mantense ese sabor a allo hasta que faz a digestión e máis allá. E isto co allo elefante non pasa, por iso, vamos a contar unha cousa moi bonita. Hai un sitio en Italia, ou, bueno, ao mellor é por toda Italia, se hai alguén aquí de Italia, pois que me confirme. Pero en Italia chámaselle, o allo elefante, chámaselle o allo dos enamorados, porque é o único allo que non repite, o sea, o sabor teno un pouquiño máis suave que os outros, porque non é tan intenso, picar pica, pero o bo que ten é que non che repite, o sea, unha vez que o comes, cómelo na boca co sabor, pero depois non che repite como repite o outro. Entonces así podes de dar os bicos ao teu enamorado ou á tua enamorada sin que teñas sabor a allo. Por iso lle chaman o allo dos enamorados. E moitísimas recetas italianas que levan allo, levan este tipo de allo precisamente para que non repita. Así que o que che dixeron de que non sabe nada, pois non sei, posiblemente non saberán como se come, ou ao mellor probaron cando xa está seco. É verdad que agora mesmo non ten sabor a nada, pero tampouco os outros allos, Ti colles un allo oura dos normales dos rojos que fai uns meses estaba riquísimo e tiña un sabor potentísimo, e con un allo dabaslle sabor a unha tortilla de 4 kilos, e agora tens que botar 2 cabezas de allos, sabes? Pois non teñen o mesmo sabor, pero nin os elefante, nin os rojos, nin os blancos, porque merman, porque piden terra, estánse desecando para ir para a terra. A ver, a quen hai que mandar a dormir? Espera, deixa-me buscar. Aquí vou. Este xa vai para dormir agora. Espera. Este a dormir. Ala. Xa está a dormir, Alicia. Ti avísame que andaba que mandar a dormir á xente, que xa os mando a dormir, que non teño problema. É o toso da envidia. O toso da envidia, María Dolores, é o que nós lle chamamos o toso manso, que é o toso da envidia, que é o toso que se pon, bueno, para moitos rituales digamos, rituales mágicos ou de feitizos, hechizos, non? Na canle súa. Ten un vídeo de como se fai o que. Nusca, como puedo preparar a calabaza que es como cabello de ángel? Sí, Alicia, tes vídeo no meu canal que se chama ademais así, cabello de ángel, ou así. Pero bueno, depois se non o encontras, mando cho eu cando me vayas a falar por privado despois, para ese negocio que temos en máis tía medias, pois xa che mando o enlace do vídeo de como se fai o cabello de ángel, que agora están as calabazas sidras, chámanse cidras, para facer o cabello de ángel. Ola, Nusca, teño uns gusanos nas follas do brécol. É de color negro e amarillo. E teñen pelos, unha bolboreta, o sea, non tiña que estar non tiñan que estar aí. Parece unha procesionaria, xa sei. Ti crees que podo matar con sabón potásico? Mira, Mercedes, unha plaga na horta, cando a podes ver cos teus ollos, deixa de ser unha plaga. Para min os problemas máis grandes que pode ter unha horta son os enemigos número 1, que son os hongos, os fungos, porque ti contra iso
dache máis traballo luchar porque non o ves. E cando xa o ves, xa a planta está dañada. Agora, se me dis que tes gusanos no brécol, no romeo, na lavanda, nas lechugas, nos repolos, e os podes ver, simplemente quitos. Olvídate de botarlle sabón de lagarto nin de nada. A parte que no repolo podes esconder ou no brécol podes esconder e non lle botastes o sabón potásico. A parte que o sabón potásico non é para ese tipo de gusanos, digamos. Pero, Mercedes, colle unhas pinzas de depilar, por exemplo, se che das co coller os camán ou se lle tes medo ou che dan grima ou o que sea, é unha bolsa de plástico. Cunha pinza de depilar vas e quita os gusanos e tiras a bolsa á basura. Acabouse o problema. Olvídate de botarlle nada se é un problema que ves. Se o problema o ves, home, a non ser que me digas que tes unha leira de 5.000 hectáreas de brécol, entón non, claro, hai que botar un químico, non te vas a poñer cas pinzas de depilar a quitarlle os gusanos ao brécol, pero se tes unha duxia de brécoles, a la muller que en 10 minutos quitasteslos todos. Evítaste de botarlle químicos, nin de botarlle nada, e máis, como está a chover e así, botes o que lle botes, vais a lavar ca chuvia, así que quítallos, camán, meteos nunha bolsa e tiros á cañeira. Non hai cousa máis mellor. Donde comprades os allos elefante? Yolanda, é complicado comprar os allos elefante porque non é unha cousa que a xente este acostumbrada a pedir, pero eu recomendo vos que insistades nas tiendas onde lle comprades normalmente os repolos, as lechugas para plantar ou onde comprades os vosos produtos para a vosa horta, insistidelle. Pois eu quería isto, porque a forza de insistir, se lle pide máis xente, vanos a traer, porque as tiendas o que queren é vender. Pero claro, se ninguén llos pide, non nos van a traer. E se só llos pide unha persona, tampouco os van a traer, porque non lle compensa. Entón, a forza... A forza de... Xo bloqueei, xa a Xeli de Estremodouro, pero sabes que pasa? Ainda que o bloquees ti, bloquealo no teu canal, bloquealo para ti. É mellor que mo dixades a min, porque así bloqueo no meu canal, e xa non volva a aparecer. Esas persoas que son así indeseables ou que veñen aquí a ligar, pois non hai mellor que mo dixades e xa eu o mando a paseo, porque se o quito do meu canal, vos deixades xa de velo aquí no meu canal. Despois, claro, se queredes tamén, podedes bloquealo no voso, por suposto. Os allos elefantes, Yolanda, a través de internet encontralos, porque me preguntou moitísima xente, pero moitísima xente por eles, porque ao vermos a min, claro, méteche envidia, porque son moi grandes, para min son riquísimos, e que eu non sei porque a xente di que non saben a nada. Deixademe tomar un pouquiño de mel, que me doi a garganta. Vais a ter que falar un pouco vos, non sei que estaba dicindo, foi unha tarteira. Se era interesante e importante o que estaba dicindo, recordádemo. Vou ler aquí a Silver, que me mandou un mensaje con moitos dibujitos e chamoume a atención. Así que xa sabedes o truco. Se queredes que contaste un mensaje voso, insistide aí, con dibujitos. Ola, Nusca, plantei todo tipo de coles, brócoli, coliflor, na segunda semana de setembro, que ainda está moi pequeno. Ui, setembro, outubro, tiñan que estar xa algúns casi para coller, non sei que repolos, non, máis repolos que tardan moito máis en... Mi madre enchime de mel por todo. Dios mío, debeume pincar en min enterín. Hai algúns repolos que tardan moito máis que outros en tal, pero o brécol e a coliflor e todo iso só tiñas que ter. Mira unha cousa, con que abonastes? Silver Mars, con que abonastes? Explícame. E dime tamén que tiñas plantado antes xusto, dime estas dúas cousas, escríbemo todo no mismo mensaje. Unha, que tiñes plantado antes de haber plantado todo ese tipo de crucíferas, que así se chama todo o que plantastes, é da familia das crucíferas. E con que abonastes? Todo no mismo mensaje, porque senón non vou a saber. A finca é húmeda e sombría, será iso? Non é iso, porque o que plantastes esas cousas non necesitan nin sol, por iso son de plantar no inverno,
nin calor. O sea, necesitan humedad, sombra e frío. Ivette, que non sei de que se rí, pero tronchouse a rixa. Xa o mandei eu, xa vale, polo pajaroto aquel. Bueno, cuántas cousas aprendo escoitándote. Mira, Milagros, é que escoitando aprendes máis que falando. Pero iso pasa a min tamén, Eu, sin vez de estar aquí a falar, ai, que bonito é o que me acaba de dicir Milagros González. Mira, se eu, en vez de estar aquí a falar, estuvera a escoitar, aprendía moito máis. E máis, vou vos a dicir unha cousa, mira, cando me mandades algún mensaje ao programa da radio, non? Non sei se sabedes, pero traballo na radio os jueves. Agradezo moitísimo que me mandedes mensajes cas vosas preguntas, dudas ou cuestións ou o que queirades ao programa da radio. Só teño dito na radio, pero volvo a repetilo porque de verdade o considero que é así. O sea, son moi sincera, pareceme que é así. Cando me preguntades cousas que xa sei, non, que me dicides, mima, que aí sabes e tal, pero eu non estou aprendendo nada, o sea, eu cando me preguntades algo que xa sei, o que fago é repetir o que conozo, só o que estou non repetindo, pois dependendo de como mo preguntedes, pois calculo eu, bueno, pois esta persona ten estes conhecimentos ou estes, e intento axudarvos según me preguntedes, non? Pero o único que fago é contestar, repetir o que xa sei, pero as preguntas que tamén me gustan, a ver, gústame tamén contestar cousas que sei, non? Porque hasta parece que sei máis, e non é así, o sea, eu sei o que sei e teño límites como todo o mundo, hai miles de cousas que non sei, e canto máis sei, máis me dou conta que non sei nada, porque cando quero profundizar en un tema, doume de conta a mí, pois isto non sabía, mira ti, e só sei o título de arriba, quédame todo o texto por desarrollar. Bueno, pois eso, que cando me preguntades cousas que sei, o que fago é repetir o que xa conoso, pero cando me facedes preguntas que non sei, como a miña naturaleza é ser curiosa, moi curiosa, a min cando me preguntan algo que non sei, digo, ai, pois hasta nunca me planteara eso, porque ao mellor non teño esa planta, porque ao mellor na miña zona, na miña terra, non temos ese problema que tendes ao mellor en outros lados, por diferente tipo de clima, porque estades máis separados do mar. E o ecosistema non é o mismo aquí que en Ourense, que en Málaga. Van a ser sitios diferentes e cada sitio ten as súas plagas diferentes. Entón, cando me preguntan algo que non sei, investigo, busco, escribo, fago como unha investigación privada hasta que dou ca clave, digo, mira ti o que era. Entón, cando me preguntades cousas que non sei, aprendo cousas que desconocía. Entón, iso tamén me gusta moito, Buenas tardes desde la Costa Brava. Por certo, contesto xa ahora, Mary. Fíxome moitísima ilusión. E de un día non me vai a acordar, Dios mío. Fíxome moitísima ilusión que chegou un mensaje á radio, porque normalmente son de xente de España, ou de Galicia ou do resto de España, non? Que tamén me siguen ou así. Pero fíxome unha especial ilusión cando a última pregunta do programa desta semana, como se chamaba? Era un chaval de Sudamérica, de Orlando, creo, desde Orlando, creo, e mandoume a súa pregunta e tal, e que guai, porque ali na radio tamén se sorprenderon moito, non? Bueno, a mí non me sorprende porque aquí, en directo, hai xente que de Argentina, de Ecuador, Buenos Aires, Perú, non sei, Bolivia, hai xente que de todo o mundo, non? Pero o mensaje na radio fixo ilusión, entón a mí tamén me fixo moita ilusión. Bueno, vou a contestar aquí desde a Costa Brava. El kéfir de leche de cabra con el tiempo se va haciendo espeso, e que iso é o que ten que facer o kéfir. Cambié hace 2 semanas de vaca a cabra e sigue bastante líquido, algo ácido. Voi bien de momento? Mira, Mary, búscame en Facebook e me mandas unhas fotos.
Ou mándame fotos á radio. Estaría guai contestar tamén preguntas do kéfir na radio. El kéfir tiene que ser espeso. O sea, o leite de cabra é genial. Calquera leite que teña lactosa, porque o kéfir aliméntase de lactosa, exclusivamente do azúcar que ten a lactosa. E ao consumir o azúcar, fai como unha fermentación e iso fai que teña pois un pouquiño máis de acidez, como calquera outro fermentado, pero como calquera outro fermentado do mundo. Un pouquiño de CO2, un pouquiño de alcohol e acidez. Iso é o que fan os fermentos. Calquera, dame igual que sea viño, cerveza, encurtidos, kéfir ou calquera outro tipo de fermento. Vólvese como máis ácido, porque é a maneira de actuar. Entón, calquera leite que teña lactosa, o sea, azúcar de leite, vai a transformalo en un pouquiño de acidez ao facer o fermento. E ao facer o fermento é o que fai que se espese, o sea, espeso é como tiña que estar. Cando se pode o asebo? Nunca, Pili, non podes o asebo. Os asebos deixanse ir, deixanse ser, é como un carballo, para que vas a podalo. Non, home, a ver, poda cando queiras, pero os asebos agora no inverno van a botar a flor e van a botar as boliñas rojas. Entón están, digamos, co seu fruto. Espera mellor a febreiro, a marzo, cando empece a facer xa un pouquiño máis de calor, porque agora no inverno os asebos, ao contrario que os masanseiros, por exemplo, florecen no inverno, necesitan frío para florecer. Entón agora están con moita actividade, aínda que o teu asebo non teña flores, nin teña boliñas, nin teña fruto, dame igual, quero dicir, a actividade deles é invernal, póñense máis bonitos e fermosos no inverno. Entón, para podar un asebo, tens que esperar a que estea como en letargo, que é xusto o contrario que os masanseiros. Os masanseiros son de primavera-verán, na súa actividade, e pódanse no inverno. Bueno, no inverno ou a finales de inverno. Pero o asebo ten toda a súa actividade no inverno e pódase antes de que empece a vir o calor, o sea, na primavera. Esperas un pouco. La miel es pura glucosa. Claro que sí, Sergio, muy bien. Yo encontré ajo elefante en Gladys y ya brotados y todo. Pues genial. En Gadis, no supermercado. Pois entón genial, esas son para plantar. É seguro que che salen máis baratos e máis económicos que se os compras por internet de semente, porque eu teño visto precios, bueno, que se me dedicara a venderlos, xa non teria que facer outra cousa, xa non teria que ir traballar pola semana a ningún sitio, porque teño visto que unha cabeza de allos, bueno, unha cabeza de allos elefante ten o tamaño dunha naranxa grande, e só ten 3 ou 4 dentes de allo, nada máis, o sea que son grandísimos, pero teño visto o precio da cabeza a 8 euros. A cabeza, o sea que che sale cada dente de allo sobre 2 ou 3 euros. Mira, Sergio, isto de que la miel es pura glucosa, eu non sei que sueles desayunar ti, comer e así, pero estou segura que comes cousas peor que mel pura, o sea, a min a xente que demoniza calquera tipo de alimento, dame igual o que sea, non estou comendo pedras, non estou comendo madeira podre, é un alimento natural que se leva alimentando a humanidade desde os albores do tempo. Algo bo debe de ter. O sea, a min demonizar un alimento e con esas caras de vomitar, pois non sei que é o que comes ti, pero isto é un dos mellores alimentos que hai no mundo inteiro. Mel. E se non che gusta, pois xa está, pero poñer caras de vomitar, pois non sei, non me parece tampouco. Teño que ir un día por Ribeira e cambio por un bote de mel. Que eu sí teño abellas. É lo que me cambias logo, o sea, ves por Ribeira, cambiasme por un bote de mel, pero que é o que me cambias por un bote de mel? Un dente de allo, elefante? Pois vente por Ribeira, veña, facemos o cambio, trocámolo. Saludos desde Puerto Rico. Moi boa tarde, José, creo que vou... Mira, Sergio, a paseo, meu fillo. Este tamén a paseo. Ala. Xa me parecía a min que era un gilipuertas.
Que manda mensajes tiña isto parado. Si, só bloqueín, non me din conta, estaba aí parada, quieta, non me din conta. Non vos metades ca xente, home, deixalo estar, se non dá máis de si a cabeza. No Gadis. Silvi Vaz dime que encontrou os allos elefante no Gadis. Así que todo o mundo ao Gadis a buscar os allos elefante. Boa idea. Nada, xa está bloqueado, nin caso, home, non merece nin medio segundo, nin meu, nin voso. Mi madre, acabastedes con el. Ai, Dios mío. Bloquea. Sí, xa está listo, home, xa está bloqueado. Para poñerte fino, moi ben, Monse. Hai un fungo no canal. Hai un fungo no canal. Si, non era máis ben unha lesma, un baboso, unha lesma destas babosas, sabes? Que non fai máis que moquear. Si. Xa está. Mi madre. Plantei favóns e están... Vámonos a centrar en Pilar. Deixemos o tipillo. Plantei favóns e están salindo. Terei que ter ansia das babosas ou non lle gustan tanto. Non lle gustan, Pilar. Mira, o problema que podes ter máis grave cos favóns é que unha toupeira, un rato ou calquera outra alimaña que vaia por debaixo da terra, sin querer o mova, se vaia pola galería e que non che nasa. Esa é unha das cousas. E despois, o segundo problema que pode ter o favón é que cando empece a vir o calor, porque o favón bota na terra, pois, pode botar 8 meses, ben, ou 9, ben, entón, cando empece a vir o calor da primavera, vais a cruñar de pulgóns. E ese é o problema máis grave que podes ter cos favóns. Os caracoles poden ir a comer unha folla? Sí, pero non é... Vou botar un pouquinho de agua quente, veño. Os favóns van a ter máis problema cun pulgón que cos caracoles. Así que non te preocupes. A ver, vamos por aquí. Hola, Nusca, desde Menorca. Hola, Fati Molla, que tal? Cristian ten un mel moi rico. Aí, Monse. Cris, aleuche unha admiradora. Aquí, Monse, di que tes un mel moi rico. Este non ten nin idea do que é bo. Nada, nin idea. Escoita. Cristian, vou ter que, se tendes mel e abellas, gustaría mirar a vosa casa e gravar un vídeo de como se saca o mel dos panales e como centrifugades. E así, pois, podíamos fazer un vídeo para o canal de YouTube. Alá imos ao Gadis. Moitas gracias. Pois, indo. Non podemos ver os fungos. Claro, os fungos non se poden ver, pero se son gusanos e lesmas e babosas estas de bloquear, vense ben. Bloquealas ou quítalas e xa estaría. Te mandaré fotos. Espera. Te mandaré fotos con la leche de vaca, lo conseguí tener espeso, pero quise cambiar a leche de cabra. Tengo bastantes nódulos en el litro de leche. Quizás podía quitar algunos. Paciencia. Mira, Mary, unha cousa. Isto para todo o mundo que teña kéfir ou que teña pensado ter kéfir. Vasme a mandar a foto do cacharro do leite de cabra, porque os fabricantes son moi listos e pensan que a xente que compra leite de cabra non quere que estea ácido, e entón que fan? Añádenlle o leite de cabra fresco, leite de cabra fresco, e van e añádenlle un antiácido. Xa me diredes para que, quero dicir, se hai persoas que lle senta mal o ácido do leite, pois non sei. Pero, bueno, que o leite de cabra, así, porque sí, botanlle un antiácido. E que pasa ao botarlle un antiácido? Xa non é leite, xa é leite con cousas, teñen componentes. O sea, en ingredientes pon leche de cabra e non sei que, é tal 341 non sei que. E voume a mirar, que é o dichoso conservante ese,
e non é un conservante, é un antiácido. Entón, se o kéfir vive en entornos ácidos e o que fai é acidificar, bueno, ao facer o fermento, o kéfir volvese ácido, pero o leite que lle botas ten incluído un antiácido, pois contradictorio total. É como se, a ver, os nódulos de kéfir son comunidades que decidiron en algunha época da vida vivir en comuna e viven moi ben xuntas e son diferentes cepas, viven en comunidade xuntas e viven moi ben. Pero son comunidades de levaduras e bacterias. Se ti a unha levadura a unha bacteria lle botas lejía, a lejía mata levaduras e bacterias, matas. Entón, se estás lavando os teus nódulos debaixo do chorro de agua todos os días, que eu non sei para que se lavan os nódulos, que eu se sabedes que eu non os lavo nunca, nunca. Así como os colo, de volta para a agua. Iso de lavalos é un invento que alguén inventou, é como... me imagino que hai moita xente que fai vídeos sin ter idea do que está facendo, pero como veu o vídeo do anterior, dixo, pois haberá que lavalos. Iso é unha mentira, porque non os hai que lavar nunca. Se os lavas debaixo do grifo e a agua esa está tratada con cloro, estás continuamente lavando os nódulos con cloro e acábalos dañando. O sea, podes acabalos matando, porque o cloro bótaselle a agua para que non teña nin levaduras nin bacterias. Precisamente nos ayuntamientos ou quen sea, ou aguas del mundo, os que gestionan a agua para as cidades, botanlle o cloro para que a agua non teña levaduras ni bacterias. Entón, se nós queremos manter viva unha comunidade de levaduras e bacterias e lavamos con agua con cloro, estámola matando. Pois o mismo o leite de cabra, que lle botan o antiácido, pero que precisamente os nódulos teñen que ser ácidos. De feito, o kéfir é un pouquiño ácido. Entón, ao mellor o que che pasa co leite de cabra é que ten ese componente, pero vasme a mandar a foto e despois xa miramos, xa che intento axudar de outra maneira. Imos facer unha merendola na casa de Cris sacando mel, porque este ano foi o último que as mataron as... non me dixas. Eu quero ir a esa merendola, Celi. De que Cris? Cris Xian. Desde o Galiñeiro. Hai que ir a Ourense, non? Ao Courel. De onde eras, Cris? Ai, que non me acordo, pero eras de Ourense, non? De por aí, do Courel. Do Courel, me sona. Ai, pois eu vou, a familia da familia. Cando queiras, no mes de agosto avísoche e sacamos o mel. Que ben, pois a mí pareceme genial. Utilizo leche de cabra puleva, que tengo entendido que es la mejor entre comillas. Sí, es la mejor entre comillas. A millor é a que non ten componentes. Mira, fai favor, se tes na casa, Mary, vai mirar o paquete. E mira, sin ingredientes, pon unha cousa rara, un nombre raro, que é un antiácido. Vas mirar a internet que é eso, é un antiácido. Entón, pois... Eu plantín ervillas, non sei o que son, e non naceron moi ben, vou ter que plantar outra vez, vou esperar a xaneiro e planto outra vez, tirabeques e ervillas. Agora explícame que son ervillas, que non sei, non, aquí ao mío chamámoslle de outra maneira, pero non sei. Si, lo miré, la del Mercadona es peor, la diferencia es, ves? Que razón tiña eu, me encanta ter a razón. É 339 e é 331. Vamos a mirar o que é. É 339. É 339. É un aditivo, vamos a mirar. Desde logo. Ortofosfato de sodio. O nombre sona moi natural. Este antioxidante
Se puede encontrar en refrescos, leches y alimentos como aceitunas y quesos rallados. Se relaciona su uso con la aparición de problemas gastrointestinales, problemas de calcio, de fósforo en el organismo, o sea, que dá problemas, porque hai cousas destes aditivos, é unha barbaridade. Madre mía, se utilizan dulce de montada, problemas, efectos secundarios, en grandes dosis, para que non lle teñamos moito medo. Pode provocar hiperactividade e problemas digestivos, reducir el equilibrio natural del calcio y del fósforo en el organismo. Es fácil consumir una elevada cantidad debido a que numerosos alimentos lo contienen. Despois dinnos, ai, miña prove, tes osteoporosis, toma leite de cabra que é moi bo. O leite de cabra es capaz de calquera cousa que teña a letra E en todos os formatos, o que se fuera. Posiblemente o que che estea pasando co kéfir é que eses E339, 331 que lle botan, que non sei para que lle estean facendo daño aos nódulos. Así que, si eso faino con leite de vaca ou, si tes cabra na casa, pois faino con leite da cabra. Yo te hice caso con lo del kéfir y tengo un kéfir excelente. ¡Ah! Y Alicia Fariña, moi ben, moitísimas gracias. Me encanta que los planes salgan bien. Chícharos. Ah, ervillas son chícharos. E nunca escoitara que se lle chamara así. Anda. Si ves, cómproche o traxe para que non che piquen as abellas. E mentres ti gravas, nós traballamos. Ai, pois pareceme genial, Pero, bueno, o traxe terei que compralo eu. O que é? Un traxe especial anti... Pido eu, non te preocupes, deso falamos. Porque... Bueno, miro eu, que ao mellor teño quen mo deixe. Os chichos... Ervillas son guisante, pois, nin mal, é que nunca lle escoitara falar a ninguén con ese nombre, Ola, Nusca, cando se poden podar os arces? Eu non teño deso, pero por que o queredes podar? Porque tanto os arces como os cedros, home, son moi altos, pero son bonitos, non? Pois non teño nin idea. Ah, telos como xerre, como se foran tullas ou así. Pois non teño nin idea. Iso é algo que non teño nin idea, porque eu non teño. Pero un arce bonito sin podar, Dios mío. Ou casi quitar as ramas de abaixo, porque che molestan abaixo. Non sei. Eu teño que hacer, podemos poñernos en contacto e pasocho. Ai, alguén está pedindo... Ah, que guai, moitísimas gracias, Pili. Pili González. Eu tamén teño, kéfir, o que pasa que eu, como é unha cousa viva, é un alimento fresco, non lle mando a ninguén. Eu, se podo dalo na man, sí, pero eu mandalo non lle mando a nadie. Perdoa polo corrector, María Souto. Ah, María Souto, María Osito. Digo, non me sona María Osito, A min Osito non me sonaba, pero, bueno, María Souto. Claro, o corrector di que Souto, nin que Souto, que eu... Di o corrector, é que é un Souto. Non me dá nin idea. Non sabe falar gallego, non sabe o que é un Souto. Si vives en Coruña ou cerca, yo te doy los nódulos de kéfir. María Souto. Ah, que guai. En Portugal decimos ervillas, con V e con H inter... Erviñas. Porque a H en Portugal pronúnciase ñ, non? Creo. Erviñas, lo. E logo me queda para min. Bueno, como queiras, Cris, pero, bueno, falámoslo, que eu podo conseguir que me deixen un. Na zona de Vigo, Pontevedra, chamase ervillas, erviñas. Pois, mira, bueno, pois algo que aprendín eu vos, vese como eu tamén aprendo moito, se falades vos. Porque se só falo eu non aprendo nada. Pero se falades vos, sí que aprendo. Na zona de Baiona, chamamos de erviñas aos guisantes. Así que, se alguén ten kéfir en Vigo, gustaríame facerme con el. Pois, xa sabedes, si ervellas tamén, ervillas, erviñas. Bueno,
Sí, que xa son as 8. Celi, Celi sempre manda un montón de mensajes á radio. E non tes que, o sea, non tes que disculparte, porque sempre pos. Non sei, serei moi pesada, manda os mensajes que che dé a gana, muller, manda todos os que queiras. De feito, na radio xa che conocen. Xa din, pero esta persona é Celi de Extremodouro. Esta xa manda moitas veces mensajes, así. Así que estaría genial que esta semana, cando chegue á radio, teña moitos mensajes vosos. Así que ide pensando en mandar mensajes. Susi, tengo kéfir e vivo en Chapela. Que guai! Se alguén ten kéfir en Coruña, acaba de dicir alguén que sí que tiña en Coruña. Fan falta moi pouquiños, Mira, as que queirades dar. Esta cucharadiña de café, así chea, e xa estaría, xa vos chegaría, para lle dar unha persona. Para empezar, chegalle. Total, os nódulos de kéfir logo se multiplican. Se pronuncia ervillas, con 2 L's. Eu pronuncio chicharos, con 2 Ch's. Ola, Nusca, te sigo sempre. Aurora, sí que me dou conta, ademais de Aurora, pero xa chegas tarde, porque xa son as 8. Agora temos o directo de 7 a 8, así que, pois nada, vereivos aquí para a semana. Espero as vosas preguntas ou que queirades mandar á radio. Recordade que é un número de teléfono de WhatsApp, e como un teléfono de WhatsApp podedes mandar mensaje de audio, mensaje escrito ou foto con pie de mensaje, sabes? Para enseñarme algo que me queredes enseñar e debaixo, pois, o que queredes preguntar sobre esa cousa que mandades. Nada, trabajo e vivo en Chapela. Bueno, pois despois repasades os mensajes, porque aquí hai xente que se ofreceu a dalo, o sea, mira, en Redondela, Celi de Extremodouro pode dar kéfir, así que ide mirando. Bueno, boa semana, que teñades vos tamén boa semana, nada, vémonos para a semana, escoitámonos na radio jueves, e como sempre, pois nada, seguímonos vendo polas redes sociales, que non vos sei de deixar nunca de lado, eivos de ir mandando así, pois, pequenos vídeos, e preparimos un vídeo para esta semana, non sei se o vou a subir lunes ou martes, para aquí, para o canal de YouTube, de unha cousa moi chula para facer en Navidad, como canapés ou así, pero moi chula, e con moi pouquiño presupuesto. Así que está dependientes que, se podo mañán, e se non, subo o martes. Novo vídeo no canal Alma da Bella Chous. Antes de irvos, se non lle destedes, dadelle ao me gusta, nada máis. Seguide polo... O sea, os que entrastedes agora, podedes mirar este vídeo completo, porque o vou a poñer no canal. E nada máis. Miña querida xentiña, como vos digo sempre, xa sabedes, coidadevos, portadevos ben, sede felices, e se adornades a vosa casa de cousas de Navidad, que vos quede de rechupete. Hei de subir unha foto do meu en Instagram para facer como colaboración, porque agora hai como unha nova acción que se pode realizar en Instagram, ojalá se pudera aquí en Facebook ou en YouTube, pero non se pode, en Instagram, que eu poño unha foto e dou permiso para que a xente poña as súas fotos relacionadas co que eu poño. Así que vou poñer unha do meu árbol de Navidad para que vos me enseñedes os vosos árboles de Navidad e que mos poñades na miña publicación de Instagram. Nada, en Instagram chámome Nusca Chousa, con S, por si queredes virvos e pasar por ali. Así que, sembra capuchina, las mariposas van a poner os huevos, que guai! Que, aparte, é atrayente de pulgón, porque se van a capuchina xa non van a outros lados. Suculentas! Non é de suculentas! Neste caso, non é de suculentas. Pero, bueno, farei máis, non vos preocupedes. Veña, miña querida xentiña, un biquiño moi grande, portade